apoio do conxunto de grupos á iniciativa que está consensuada co colectivo que presenta a demanda perante o goberno noruegués e que, polo tanto, é o que demandan. Eso sí, lamentar que unha vez máis teña que ser a cidadanía organizada quen dá un paso adiante para defender os seus dereitos e que a remolque as institucións apoian esa reivindicación cando isto tivera que ser xa un elemento de primeira orde na negociación co Estado noruegués por parte dos gobernos anteriores, non? De ben seguro, esperamos que o goberno entrante no conxunto do Estado teña isto entre as súas iniciativas e que, dende logo, sería bo que unha das primeiras accións en tema de relacións exteriores que fixera fora reivindicar perante o goberno noruegués a resolución deste colectivo, que son 12.000 persoas de avanzada idade que, por tanto, teñen un problema moi grande e que debe de avanzarse nese sentido. Hai que recoñecerlle que, se non fora pola insistencia e o bo traballo deste colectivo, hoxe non estaríamos en disposición de ter acordos unánimes. Hai que recoñecerlle tamén as persoas que individualmente teñen apoiado o colectivo, e, por exemplo, o propio profesor Carril, que ha feito un moi bo traballo xurídico ao respecto das argumentacións para defender esta demanda, e, dende logo, tamén, como non, o Grupo Parlamentario de AGE, que ten feito tamén un traballo importante para que esta demanda se sea entendida polo conxunto de membros desta Cámara. Por tanto, máis nada e moitas gracias. Pois moitas gracias, señor Fajardo. Pasamos a...